Pois houbo un señor Roldán que lle fixo un fillo a unha xinea na illa de Sálvora. Alfariz diga-lhe sim, de que foi baixando as escamas como quem baixa unha saia. Mustafá, Alfarís inventa moito. Dis que cantan tan bonito que dá ganas de escamalas enteiras. Pois ao piloto do Ulises non o enguedellaron. A sereia mediterránea é máis ruim. Ah. Pra canto? O canto da xidea das Molucas é bon saíde as Molucas. Ai, as Molucas. As Molucas son unha regalía. Alí as mulleres pasan o día todo a saír do baño e pedirlle aos arábigos que as sequen. Simbad, sei que é roxiña do pelo. Ai, Benadita. Nunca repasando mares niste mapa, reparara eu en que ela me deixou esta memoria de seda. Benadita era pequeniña, non había outra, e toda vestida co seu cabelo dourado. Sentaba na area da praia mantendo algo de rabo no mar. As ideas poden estar en terra firme, a condición de manter un chisco da súa parte de peixe tocando a auga. Sentaba ao meu carón e todo se lle ía en probar as miñas roupas. E en cantar. Na do mar laranxa anda a noivar seus amores pequeniños, non nos contar, anda a noivar, non o contar, por ese coloradiña as pra o mar e tapara os dous ollos con unha man, anda a noivar, non o contar. Gostache? Gostei. Non sei máis. Gostei moito. Daquela déixame probar a faixa de damasco, sí. Así, Benadita, pareces unha artista de mérito. Acaime ben. Acai? Vouche contar unha cousa. A ver se a cres. A ver. Hai unha illa debaixo do mar que quen chega alí pode escoller unha figura de peixe ou de ave maior. Ti podías ser un pavo real. E cando cansas, podes voltar á zona do mar cunha saqueta chea de pedras preciosas. Que maravilla. Críchelo. Crin. Vos, Simbad, non creas nada. É mentira. Pois enganaches. Oh, dilo así de como a quen. Oh, as outras sereas rinse de min e din que como non invente outros países e outros cantos, non vou dar afogado ningún mariñeiro e non vou gañar pra un peite de ouro. Oh, el que é unha serea sen peite de ouro? Pois agora afogo eu, pra que gañes sona. Non, Simbad, ti non, que es moi divertido. Anda. Queres vir comigo? Non podo. Teño que afogar a alguén para ascender. Pra te lembrar de min. Heite de ir ver meu Simba. Oh. Naquela despedida debeulle caer o cabelo. Tamén era che boa que agora aparecera dona Benedicta a darme a serenata dende o río Lladís. Ai, todo corazón ten a súa gacela. O que se aprende. Vaia, hai que ir indo, que xa é moita hora. Está a muller a esperar na casa. As túas palabras ancoran, mais o tempo é.